Bueno, podemos dar comenzo, entonces, non? Pois venga, benvidos a todas e a todos a celebración da convocatoria de sesión de órgano colexiado ao pleno extraordinario que se celebra o día 4 de 8 do 26 ás 14 horas, primeira convocatoria. E o orden do día é o seguinte: primeiro, a aprobación das actas das sesións plenarias dos días 22 de maio hasta o 25 de xuño do exercicio 26. E segundo ponto do orden do día, dación de conta, toma de coñecemento da renuncia do alcalde don Germán Aurelio García Vilarias. Entonces, procedemos no primer punto, a aprobación das actas das sesións plenarias dos días que median entre o 22 do 5 do 26 de maio hasta o 25 de xuño do 2026. Sometes a aprobación, votos a favor? Non temos as actas. Nos chegou a documentación. Non nos mandaron Para nós, por lo menos, para nós grupos, non. Non as enviaron. Non nos enviaron as actas. Nada. Pois podéis dejarlos encima da mesa e os envía e non hai problema. que queden en riba porque non Encima da mesa e os enviarán. E o pleno do 28 non debería estar metido tamén De buen beneficio de... do outro día, o pleno do Sí, pero es que la convocatoria salió antes pleno. Sí, Non sí. fallou. Vale, pero el cambio, porque esas actas deberían aprobarse todas, ¿no? Sí, El cambio de pero gobierno. las sesiones, no, pero no es cambio de gobierno, realmente es cambio de alcaldía, pero realmente, efectivamente, pues esas actas se traerán pues, la sesión siguiente, y si ahora caen encima de la mesa, pues ya vienen todos juntos. Ya Perfecto. no hay problema. Entón, co punto de orden del primeiro, que facemos? Pues se vota, dejamos encima de la mesa. Vale, procedemos a... Y se vota. Procedemos a votación. Votos a favor? No, queda encima da mesa. Votos a favor de que quede De que quede encima de la mesa. Ah, de que quede encima da mesa. Sí, sí, Deixamos pendente, non? que quede claro. Vale, vale, na mesa estamos de acordo. De acordo, pois veña, votos a favor? Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Ninguna? Non? Pois veña. Entón pasamos ao segundo ponto do día, que é a dación de conta, toma de coñecemento da denuncia do alcalde don Germán Aurelio García Vilarias. Bueno, pois é simplemente dar conta ao pleno, pero bueno, paso vos a dar lectura do escrito que presento a miña renuncia. Entón, ao pleno do Concello de Viana do Bolo, o Germán Aurelio García Vilarias, alcalde presidente do Concello de Viana do Bolo, expón que en cumprimento do pacto político de alternancia no exercicio da alcaldía calado co Bloque Nacionalista Galego presento formalmente a miña renuncia ao cargo de alcalde presidente do Concello de Viana do Bolo. A presente renuncia constitúe o cumprimento do compromiso político asumido no seu momento baseado na alternancia do exercicio da alcaldía, entendendo que o respeto aos acordos acadados constitúe un principio esencial de lealdade institucional e de confianza entre as forzas políticas. Durante o tempo no que desempeñou a alcaldía, quen suscribe exerceu as súas funcións con responsabilidade, dedicación e absoluto compromiso cos intereses xerais de Viana do Bolo e de toda a súa veciñanza. Por todo, o exposto manifesto. Primeiro, que presento formalmente a miña renuncia ao cargo de alcalde presidente do Concello de Viana do Bolo con efectos desde que o pleno da corporación tome coñecemento da presente renuncia de conformidade co disposto na legislación de réximen local. Segundo, que solicito que o pleno tome coñecemento desta denuncia e que se inicie o procedimento legalmente establecido para a elección de persoa que debe asumir a alcaldía de acordo coas provisións legais e co pacto político de alternancia. Terceiro, que agradezo á Corporación Municipal, ao personal do Concello e á veciñanza de Viana do Bolo a confianza, a colaboración e o apoio recibido durante o exercicio das miñas responsabilidades, reiterando o meu compromiso co servicio público e co futuro do municipio. E para así que conste e produza os efectos oportunos así no presente renuncia. Bueno, aquí hoxe non quero facer aquí o discurso porque, bueno, son horas intempestivas que hubo que facelas para que operativamente eu pudera asinar documentos durante toda a mañán. Bueno, isto é un cambio político pero que se vai producir o día 18. De momento seguimos gobernando, o Partido Socialista, seguimos gobernando a corporación que estamos. Simplemente renuncio ao alcalde, sigo como concelleiro, traballaremos o mismo que hasta ahora, asume as competencias da teniente alcalde Isaac Pérez Vidueira, asume as competencias da alcaldía en funcións e, por tanto, o funcionamento sigue sendo o mesmo habitual. Por suposto que nos vamos a seguir gobernando hasta o día 18. E por que digo gobernando? Digo gobernando porque traballando imos seguir hasta final da legislatura e logo, pois, o tempo dirá. Traballamos antes, cando estábamos na oposición, presentamos durante os 2 anos que hubo de oposición, presentamos 28 propostas, que son na máis e menos que aos plenos,
eran iniciativas para mellorar a vida de Viana, e agora, durante o tempo que exercimos nosas funcións, o que fixemos foi o que pedíamos antes, é dicir, traer propostas, traballos, obras, de solucionar problemas que entendíamos que estaban sin solucionar. En fin, que foi todo un traballo arreo, esperemos que a xente o sepa apreciar. De todas maneiras, como se goberna, é gobernar e tomar medidas, sempre beneficias a maioría, como esa intención o faz, pero sempre alguna persoa se pode sentir perjudicada. No caso de que alguna persoa se sinta perjudicada, que saiba que non houve nenhuma intención de facer dano a naide, que simplemente é o exercicio lógico de cando se exerce un poder e se administra un concello como de Viana do Bolo. Que sepan disculpar e no futuro, pois, nos erros que hemos cometido, que seguro que son moitos, trataremos de correxilos, pero o que decía o meu compañero o teniente alcalde que outro día nunha manifestación, só se equivoca aquela persona que fai algo. Se tú non faz nada, é imposible equivocarte. E cando faz algo, alguna cousa acertarás. Seguramente nós alguna cousa atinamos. Muchísimas gracias a todos os funcionarios e empleados do Concello de Viana do Bolo porque nos prestaron unha axuda inestimable e sin a súa traballo, a súa colaboración era imposible haber feito o que fixemos. A xente valorará se foi moito ou pouco. E tamén quero facer unha mención especial ao señor secretario porque desde que ele está aquí a nos serviunos como un maestro, aprendemos moitísimas cousas, é unha persona moi rigurosa, moi formada e esperemos que, pois eso, que este todo o tempo posible connosco. E de paso, por desearlle, pois eso, unhos días moi felices porque vai a tomar unhas vacacións, non vacacións, sino permiso por paternidade, así que o disfrute e que veña con moitísimas máis ganas. E nada máis, no próximo pleno, pois daremos conta do noso traballo, explicaremos máis ampliamente cuáles son as sensacións, e nada máis, os compañeros, como nos vamos a ver no próximo pleno, só lle digo que, bueno, que nos seguiremos vendo, e moitísimas gracias pola vosa colaboración, porque sí que é certo que quero algo destacar, e é que neste Concello había bastante tiranteces, había moitos plenos que parecían pelexas, riortas, e desde que estamos nos, non digo que sea mérito noso, mérito de todos os compañeros que estamos na corporación, pero hemos conquerido que estes sean plenos normales, que sean plenos entre compañeros, que haya disputas, vehemencia e salvedade nas cousas que se propoñen, pero o talante foi totalmente diferente. E agradezo públicamente e o povo de Viana seguro tamén vai agradecer. Así que, sin máis, levantamos a sesión. Muchas gracias.